Ti crees que se foi injusto contigo no Depor? Non injusto, eu penso, mira, eu sempre digo que cando estivo Rubén de la Barrera, el deume unha oportunidade, meteume titular en Coruxo, sacoume no descanso, non aproveitei a oportunidade. Eu sempre digo eso, eternamente agradecido ao Depor, non teño nada malo que dicir deles, non aproveitei a oportunidade como tiña que aproveitar, as cosas como son. Isa é a opción do Orenteiro, que era o paso intermedio entre primeira ref, terceira ref. Chámame Fran Justo, bueno, neste caso Alex Vázquez, chámame, é que non tive moito que pensar, porque como me saiu tamén o ano con eles en Ourense, dixen, porque tamén recibín a chamada do Coruxo, é verdade, pero cando me chaman eles o decido rápido, eu diría que en 2 días xa está. Non sei que pasou aí, era o que esperabas? Si que era o que esperaba, é dicir, era todo moi parecido a Ourense, pero bueno, tampouco teño a miña mellor metade de temporada, eu sufrín, bueno, meu avó morreu, e non o pasei ben, non me centrei o suficiente, e, bueno, en invierno, pois se decide que me vaya. O sea, deciden eles? Parte, sí. Eu te diría máis que sí. Chamoume Michel e a verdade é que eu vim Formentera, tal, hostia, primeiros, vou para lá. Pero a verdade é que en Formentera tampouco foron do todo ben as cousas, cheguei ali, a verdade é que o equipo volaba, pero de repente fixemos así, pum, e nos caímos do playoff directamente. E bueno, ese diría que é un ano que o pasei mal. E todo o mundo ten anos así, eu penso. E faste máis forte. Exacto, fíxome madurar, fíxome crecer.